La sede que la Asociación Aspanas tiene en la Avenida de Portugal acogió esta tarde el acto de celebración del Día Internacional y Europeo de las Personas con Discapacidad. La secretaria xeral de Igualdade recalcaba la importancia de lograr la integración plena de estas personas. Estase poñendo en marcha, como seguramente ben sabedes, o primeiro plan integral para persoas con discapacidade e un plan especial de emprego para as persoas con discapacidade ou en risco de exclusión que formará parte do Plan Autonómico de Emprego 2010-2013. Sen embargo, e isto me parece moi importante mencionalo hoxe aquí, moitas veces as iniciativas das administracións públicas, tantas veces as iniciativas das administracións públicas non chegan para fomentar o emprego e, en definitiva, para conseguir unha vida o máis autónoma posible para as persoas con algún tipo de discapacidade física ou psíquica. E aí entra o papel tan fundamental, tan importante, tan esencial de entidades como as Panas, orientadas a fomentar a maior autonomía das persoas con discapacidade. El principal obstáculo con el que se encuentran las personas con discapacidad es el acceso al mercado laboral. En ese campo trabaja desde hace años Aspanas, incrementando cada día el número de personas que logran una autonomía económica, fundamental para poder desarrollarse como personas. Elena y Almudena son dos de estas personas. Chámome Elena Loureiro e son traballadora do ciberxogos de Aspanas. Dou clases de informática, colaboro no ciber, fago fotocopias, encuadernacións, atendo local social, repartir cafés e eso. Son Almudena, son unha muller con discapacidade e traballo na limpeza diaria de Aspanas, que consiste en recoller a folla, os papeis e vaciar as papeleiras.